A crise da Covid, para min, aínda non significa propiamente nada. É dicir, aínda non está definido, aínda está por decidir que é o que va a pasar coa Covid. É certo que foi un suceso, está sendo un suceso pois moi significativo e de moita repercusión a moitos niveis, prácticamente a todos os niveis da nosa vida e na sociedade, pero aínda falta por ver cal vai ser o seu alcance, non? Estamos aínda en medio do proceso e por iso pois penso que non están claras as consecuencias. Si facemos unha retrospección ao que sucedeu durante os últimos meses, pois chamoume bastante a atención como algúns pensadores, filósofos, fixeron unha lectura quizáis algo precipitada da situación, entendendo que isto, por exemplo, era un acontecemento pois dunhas dimensións propiamente filosóficas e cun potencial de transformación social pois como prácticamente antes non sucedera, como polo menos con respecto á sociedade capitalista dos últimos anos, pero isto non está claro, por suposto, porque se está a ver que o propio sistema segue a reconfigurarse e sigue habendo unha serie de posibilidades de reabsorción polo propio sistema da situación, non? Pois, por exemplo, como incluso se están acelerando certos procesos que antes estaban pois aínda en preparación, contidos, con respecto pois sobre todo polo aspecto do desenvolvemento dun capitalismo tecnolóxico que está individualizándonos cada vez máis, non? Sobre todo nese aspecto de a penetración do capital a través das tecnoloxías e do mundo digital nas nosas vidas, en moitos ámbitos. Este aspecto medrou, sen dúbida, a través da crise da Covid. Agora ben, a lectura oposta, é dicir, esa lectura que, por exemplo, podemos dicir, máis ou menos, na que se posicionou, por exemplo, pois pensadores como Agamben, na que situaban no extremo oposto a situación, é dicir, completamente criticando, acusando aos gobernos e a formulación, ao posicionamento das políticas ante a Covid como unha especie pois de biopolítica que se acentúa nese estado de excepción, non? Que xa Agamben detectara con respecto pois aos campos de concentración, por exemplo, e como a Covid, digamos, este confinamento acentuaría esa capacidade do Estado de manexar e manipular ao noso marco democrático legislativo para, pois, introducir, non, estados de excepción nos cais, pois, se perderan os nosos dereitos, pois tampouco está de todo claro esa lectura para min, é dicir, tampouco ese extremo tan, digamos, drástico, dramático, pois un pouco conspiranoico, sería totalmente acertado, segundo a miña perspectiva. Entón, sitúome máis nun punto medio, que aínda está un pouco difícil de definir, pero que por exemplo, no que me inspirou, por exemplo, a posición de Bruno Latour. Estivo tendo unha entrevista en Tecnolóxico de Monterrey, en México, onde me atopo agora. Gustoume especialmente pois certa calma e certa ambivalencia con respecto á lectura deste feito, sinalando pois precisamente que existían estas dúas caras, non? Que existía por unha banda a posibilidade de pois cambiar moitas cousas, por exemplo a nivel climático e a nivel de reorganización social polo impacto da pandemia, mais ao mesmo tempo sinalando tamén que
pois había moitos actores, empresas, lobbies preparados para tocar as teclas necesarias, as teclas correctas para aproveitar esta crise e saltarse moitos dos impedimentos e legislacións vixentes, pois, como sempre, apelando a razóns de crecemento económico, desenvolvemento, a necesidade de reactivar a economía, pois pode tamén facer que demos pasos en falso ou pasos que nada ten que ver con esas posibilidades e potenciais supostamente revolucionarios e emancipatorios que pode ter esta situación. Pois tampouco teño claro como é que pode ser a vida despois da COVID. Igual que na primeira pregunta, caben varias posibilidades. Creo que o campo está bastante aberto, pero sí podemos dicir algunhas cousas ao respecto, como que, por exemplo, manifestouse a potencialidade, a capacidade de formas de vida que están no límite da propia vida, ¿no? Neste caso, o regime, digamos, vírico, é dicir, aquelo que non é propiamente orgánico, sino que precisa de orgánico e se adhiere ao mesmo para desenvolverse, demonstrou, a pesar da súa molecularidade, do seu tamaño, pois, infinitamente pequeno ou moi pequeno, ten igualmente unha gran capacidade de penetración e de extrapolación social, non? Nese sentido, sí que coido que é acertada a diferenciación de Agamben entre BIOS e Zoe, é dicir, é algo que creo que coido precisamos incorporar as nosas formas de reflexión, é dicir, non pensarnos como BIOS, como unha vida humana, orgánica e oposta a outras formas de vida e regimes vitais, como poden ser o resto dos animais e especies que incluso limitan con o inorgánico o inanimado, como este caso o virus. Entón, esta sí que é unha lección, o que pasa que o que non está tampouco claro, como digo, é que isto vai a ter unha repercusión necesariamente positiva. Si, por exemplo, facemos a lectura desde Deleuze e Guattari, sabemos que eles reclamaron e enfatizaron a capacidade do molecular para, pois, expandirse, viralizarse e conquistar, digamos, en definitiva, o medio, ¿no? A capacidade do molecular reivindicaron, ¿no? Esa capacidade para transformar a sociedade e levar a cabo todo tipo de revolucións. Pero, por suposto, como xa saben, Deleuze e Guattari tamén indicaron que o molecular é enganoso de por sí, é dicir, non sempre o molecular nos conduciría necesariamente a un éxito, non? Por exemplo, dentro das revolucións moleculares existen tamén o que eles chamaron catexis paranoico-fascistas, é dicir, é posible que o molecular se articule dando lugar a pois reaccións pois basicamente segregativas, non? É dicir, segregativas, paranoico e fascistas. É dicir, dando lugar a formacións nas cales non se consigue ningún tipo de revolución nin de avance ou conquista social, sino que o que suceden é máis ben retrocesos en liberdades, máis inseguridade, máis medos e máis polarización social. Isto se está a ver, de feito, tampouco era un feito, digamos, descoñecido antes da pandemia, pois, como sabemos, as sociedades, a política, estaban nunha situación moi polarizada, pois con novos nacionalismos e novos movimentos de extrema dereita xurdindo en moitos países, pero se está vendo tamén como, viuse nas últimas semanas, como a COVID acentuou incluso estas reaccións, non? Pois, por exemplo, podemos pensar nas revoltas en Estados Unidos por os temas de discriminación racial
Ou, bueno, pois tamén en España houve sendas manifestacións de colectivos de dereitas ou, por exemplo, bueno, incluso, pois, de memoria sei que Merkel insinuou tamén este tipo de movimentos en Alemania, por exemplo. Entón, hai que ter cuidado con enfatizar o viral, hai que ver como se está aproveitando a propia sociedade e o propio, digamos, capitalismo nun sentido forte de sistema establecido que é capaz, como estamos a dicir, de aproveitar incluso estas correntes e movimentos víricos, contagiosos, tamén nun sentido, digamos, a prol da propia polarización e da propia reafirmación dunha serie de catexis pois dun estilo, non? É dicir, frente ás catexis transversais, agregativas, inclusivas, que con esas disyuncións inclusivas que permitiría a revolución molecular, que reivindican propiamente Deleuze e Guattari, tamén alertan de que son posibles estas, como estaba a decir, estas outras derivas máis segregativas. Con respecto á acción política, a cousa tampouco é que este máis clara, realmente. É dicir, hai tamén moitas dúbidas e, pois, caben moitas posibilidades de reinterpretación, digamos, ou de reabsorción da acción social. Sin embargo, si me gustaría sinalar dúas dimensións, os dous eixos que creo que poden ser relevantes a hora de pensar a acción política. Un deles sería o da xeopolítica. É dicir, a xeopolítica foi sin duda, ou é sin duda, un ámbito que se está a replantexar, especialmente nesta situación de continxencia sanitaria. Pensemos, por exemplo, como reaccionaron os Estados-nación a situación de pandemia. Cabe sinalar tamén neste aspecto como sinalou, por exemplo, Byung-Chul Han, gustoume moito a precisión que fixo con respecto a unha posible sobreactuación dos Estados-nacións con respecto a xestión biopolítica da poboación. Efectivamente, coido que é acertado ver como que está, digamos, evidenciando a crise sanitaria é a incapacidade dos Estados-nación para, en definitiva, pois, administrar e xestionar o biopolítico, no, da poboación. Nese sentido, tamén, ou esta idea se reforza con, por exemplo, o que propón Benjamin Button no seu texto de Stack, cando tamén propón que a chamada Paz de Westfalia, onde se dictaminan, digamos, as fronteiras que constitúen o mundo contemporáneo, está xa sobrepasada polas plataformas tecnolóxicas, basicamente, e polo mundo digital, na medida en que nos pon en contacto a toda a poboación mundial, prácticamente, ou a maior parte, ou a unha parte moi importante. Bueno, realmente os datos din que son xa a maior parte, non, da poboación mundial, está conectada a internet en diferentes niveis e estamos a mercar bens de consumo, recursos de todas partes do mundo. Ese é un nivel material, pero tamén a un nivel semiótico estamos falando, comunicándonos, elaborando enunciados e información tamén dun xeito transversal, transnacional, que supera con moito, digamos, a particularidade das culturas entendidas como fronteiras ou pertencentes a determinados Estados-nación. É dicir, a situación actual, a megamáquina que se está a formar a través das redes de internet e das nosas conexións digitais,
superan a capacidade de xestión que teñen os Estados-nación. Isto se manifesta tamén en algo moi significativo que é a capacidade de, a información, ¿no?, que teñen os Estados-nación e a súa capacidade de xestión e administración desa información con respecto á capacidade que teñen pois, as grandes tecnolóxicas. Por suposto, os censos, os catastros, pertencen de sempre ou tradicionalmente aos Estados-nación. E iso caracteriza, digamos, neso se fundamenta gran parte do seu poder político. A día de hoxe, ese poder está xa transitando, ou prácticamente transitou xa, casi na súa totalidade, as grandes tecnolóxicas que teñen unha cantidade enorme de datos que antes non, cos que o Estado-nación nunca pensou en dispoñer, non? Entón, isto replantea a noción do xeopolítico profundamente. Mas tamén outro eixo que me gustaría sinalar é o do micropolítico, é dicir, como pensar o micropolítico en que aspectos cambia. Por suposto, o micropolítico ten que ver con a capacidade de viralización, do cal a COVID-19 é un exemplo, pero vimos xa que eso non tiña unha lectura singular, non? Que tiña unha lectura ambigua e que se podía decantar esta viralización de diferentes xeitos. Eu coido que, por suposto, a forma en que se decante dun xeito ou do outro depende de cada un de nós, non? De cada unha das persoas, e aí reside precisamente ese potencial micropolítico, é dicir, tampouco nos enfrentamos a nada novo, se nos comparamos, por exemplo, coa lectura que fixeron de Deleuze e Guattari en Antiedipo ou Mil mesetas, ao que, nese sentido, non? É dicir, a capacidade de polarización ou de diferente decantación do molecular ou do viral xa existía tamén a finais do século XX, e, polo tanto, non sería un fenómeno exactamente novo, pero probablemente sí que poden ser novas as respostas. E aí eu me decanto máis por novos debires que teñen que ver con, por exemplo, todas as nocións e desenvolvementos do que se ven chamando poshumanismo. É dicir, a necesidade de replantexar o humano, pois, por exemplo, en torno a ese eixo de bios e zoé, pero tamén en torno a outros eixos ou dicotomías presentes que cabe superar e integrar en novos niveis de relación, como, pois, por suposto, as divisións de xénero ou, pois, en xeral, todas as catexis, digamos, e as divisións que nos limitan segregativamente, pero tamén en algúns ámbitos moi específicos como poden ser a nosa relación coas máquinas e coa tecnoloxía, é dicir, a necesidade de incorporar tamén todos os debires e novos fenómenos da vida e da inteligencia artificial. É dicir, como nos relacionamos con eso, con ese novo debir, desenvolvemento, con esa nova potencialidade do social, dun xeito, pois, non dual, sino, incorporado, asimilado e reformulado tamén desde as nosas capacidades de acción.